a miña responsabilidade comarcal nesta campaña é moi importante para a nosa comarca, posto que por aquí pasan 18 liñas de noitebús. Ademais, esta comarca está moi golpeada por o tema de accidentes de circulación e isto axuda a que se supriman. Ademais, hai moita xente que vive no rural, hai moi poucas cidades por aquí cerca. Imos iniciar unha campaña tanto en paradas de noitebús, zonas de lecer, institutos, por todas as vilas da comarca, para que todos e todas asinen este manifesto, porque creemos tamén que non é cousa só da xente nova, senón que tamén é dos seus pais e nais, debido a que tamén estas persoas estarán máis tranquilas e os seus fillos van ás zonas de lecer nun autobús que saben seguramente non tiña ningún accidente, como pode que pase noutro tipo de vehículo noutro tipo de circunstancia. Entonces, creo que tampouco queda moito máis que decir e que esperemos que se restituan todas as liñas e non se quite ninguna. Vamos a eu se podo apuntar algo así brevemente, xa non só directamente con o autobús, senón en xeral. Bueno, un pouco isto marca un pouco cal é a diferencia, e agora máis claro, desde o 1 de marzo do ano pasado, non? Temos además agora moi preto no tempo e vemos cal é a diferencia entre un goberno que apostou por políticas destinadas a xente e un goberno que pensa en outras cousas, non? E políticas destinadas a xente nova ahora mismo están empezando a ser eliminadas. Comentou antes Víctor o tema dos centros QERTE ou dos locais de ensaio, agora está o noitebús, e o peor non é iso, senón que isto ainda está empezando e pode ir a peor. O que está claro é que o que deberíamos de buscar non só desde a xente nova, senón de toda a sociedade, é defender os intereses da xente nova. Sempre se está a criminalizar e a falar da xente nova con moita lixeireta, e realmente este tipo de cuestións, como a xente nova non ten voz normalmente para poder expresarse, non ten cables para acceder a expresar as súas opinións, eu entendo que xestos como este tamén dan a entender quen está do lado de xente nova e quen non.